noites e benvidos aos servizos informativos de Estrada Televisión neste venres, víspera dunha fin de semana chea de actividades. Agora vemos as novas máis destacadas do día en titulares. E este é o marco propicio para dar hoxe a apertura e o inicio a presentación do que vai a ser a Escola Municipal de Arte de Novo Circo, de Clown. Como dicíamos, esta escola comezará en setembro. O Concello da Estrada estudará na Xunta de Goberno Local a comunicación do Valedor do Pobo con data de 24 de xuño, enmarcada na queixa dun veciño da Estrada e sobre a caso cita un informe urxente á Administración Municipal. En concreto, a queixa refírese a un establecemento público de ocio nocturno situado na rúa Serafín Pazo. Bueno, pois mira, desde o Concello, desde a Asociación A Cambadela, pois consideramos que poñer de manifesto toda a oferta deportiva que hai na Estrada, moi amplia, pois é o momento de darlle unha oportunidade. Evidentemente a toda non vai ser posible nesta ocasión, pero sí, desde logo, a unha grande maioría. Sí, normalmente o día de San Cristóbal é o sábado, día 10, pero como este ano coincide co Ano Santo, os transportistas parece que ese día teñen unha gran movida en Santiago coa peregrinación e decidiron facelo aquí na parroquia o domingo seguinte, o día 11. Taquito caticotaron, dindora tirotá. Taquito caticotaron, dindora tirotá. Taquito caticotaron, con pequeños gestos, con amabilidade e simpatía, podemos mellorar o noso. O turismo é progreso para Galicia. Presume de Galicia. Se en cada momento importante da túa vida necesitas saber que non estás só, que hai alguén pensando en ti, na túa familia, no teu traballo, nas túas ilusións, no teu futuro. O que necesitas é estar seguro. En Seguros San Martín preocupámonos por garantir a túa seguridade. Para sobrevivir. Seguros San Martín, a confianza nun seguro. Esta mañá presentábase en rolda de prensa a que será a Escola Municipal de Clown. Veno facendo pois co apoio á Carpa Activa, un programa que está tendo moito éxito e moita relevancia polo rural estradense. Así mesmo, o primeiro Foro Internacional de Clown, en colaboración co Agadic da Xunta e co norte de Portugal, Galicia Norte de Portugal, primeiro Foro Internacional de Clown. E este é o marco propicio para dar hoxe a apertura e o inicio a presentación do que vai a ser a Escola Municipal de Arte de Novo Circo, de Clown. Como dicíamos, esta escola comezará en setembro e, bueno, pues, dentro desta aposta por apoiar o clown na Estrada, posto que, si ben, como citábamos agora, hai varias actividades, tamén son varias as persoas que están destacando dentro deste sector. Falábamos de que hai persoas que se están formando e están destacando noutros ámbitos, non? Entonces, bueno, queríamos hoxe achegarvos esta presentación novedosa dentro das actividades do Concello, das escolas municipais. Bueno, nos vimos un pouco en representación de unha asociación de circo que se chama Pista 5. Como temos moitos, digamos, varias estructuras de funcionamento, vou a explicalas para que non haxa dúbidas. Sempre nos atopamos con moitas cosas diferentes. Por un lado, temos unha produtora que é Pista 4, que é unha produtora privada que sirve de base legal para unha estructura de circo que se chama Circo 9. Este é o espacio de circo que temos en o Concello de Ames, co cal temos un convenio de colaboración onde damos obradoiros tamén en concellos dos arredores. Estes obradoiros pois nos están a dar moi bo resultado, sobre todo cos nenos e cos adolescentes, non? Porque ademais de ser unha ferramenta lúdica, pois aprenden, pois, digamos, un oficio, non? O que nos dedicamos nós.
pero sobre todo aprenden a respetarse, a traballar entre eles. Entón, pois facemos esta primeira extensión da Escola de Circo aquí ao Concello da Estrada, que xa de antemán dou as gracias a todos en nome da asociación por apoiar tamén este proxecto. Y desde octubre pues vou ser o tutor o encargado de estos obradoiros que comenzamos aquí en no Concello da Estrada. Entón, pues, bueno, no vou extenderme moito en explicar o que vamos a facer nas clases, porque despois poderéis tener información sobre estos cursos, pero bueno, básicamente decir que desde que traballamos con nenos, o importante para nós, aparte de que o circo sea o noso medio, ¿no?, de contacto con eles, o máis importante para nós é escoitarlos, conocer os soños que ten, intentar que sexan mellores personas, que sean máis empáticos, que sean máis cooperativos, e que, bueno, sí, despois vamos a intentar transmitirles a eles unha serie de habilidades psicomotrices, pues como si hiciéramos trucos o cómo poder estar ante una cámara o ante un público y poder expresarse o más sinceramente posible como personas, ¿no? Expresarse, ¿no?, como o que les teñan o consideran oportuno, ¿no? Pero que o máis importante destes obradoiros é que temos unha oportunidade de poder traballar con eles e intentar que despois destes obradoiros sean personas que confíen máis en sí mismos e que poidan ser un pouco máis felices, ¿no?, que para min sabe bastante, ¿no? E despois, pues, especificamente en estos obradoiros, que vamos a traballar? Pues técnicas de circo, ¿no? Allí en la nave temos distintos obradoiros durante a semana das distintas especialidades circenses, como si dijéramos, ¿no? Traballamos malabares, traballamos técnicas aéreas, traballamos teatro físico, clown, traballamos equilibrios, traballamos acrobacia, pero o que intentamos hacer despois cos nenos os sábados durante a hora e media ou 2 horas que traballamos con eles intentar facer unha globalización de todas estas especialidades, ¿no? Para máis tarde, cando rematan os cursos anuales, facemos como unha mostra con eles para que podan mostrar á comunidade o que aprendieron durante o inverno, ¿no? Entón, o que empezaremos traballando con eles pouco a pouco mediante actividades lúdicas e xogos son estas técnicas circenses, ¿no?, para que pouco a pouco eles vayan introduciéndose en este mundo del circo y bueno, y puedan, el que quiera y no sé, y crea oportuno, pues poder mostrar al final de estos cursos, ¿no?, o que aprendió y o que facemos normalmente para montar estas mostras, apostar por a súa creatividade, ¿no?, que sean eles os que decidan y piensen o que quieren mostrar, ¿no? Y nosotros desde una visión externa pues intentamos darle una forma, ¿no? Quisimos empezar en septiembre facendo un acercamento en los colexios, donde mostraremos a lo mellor partes de espectáculos que nos hacemos para que les vean pues o que poden encontrarse despois en estos obradoiros, y tamén existe a posibilidad de hacer pequeños talleres
con eles neste mes de setembro, e posteriormente o obradoiro en sí mismo comenzará en outubro. O Concello da Estrada atenderá unha queixa do Valedor do Pobo sobre os ruídos dun local de ocio. O Concello da Estrada estudará na Xunta de Goberno Local a comunicación do Valedor do Pobo con data de 24 de xuño enmarcada na queixa dun veciño da Estrada e sobre a cal solicita un informe urxente á Administración Municipal. En concreto, a queixa refírese a un establecemento público de ocio nocturno situado na rúa Serafín Pazo, na cal, segundo a denuncia, se está a producir molestias debidas ao ruído procedente da música de dito local, a acumulación de xente na súa porta, etc. O Concello, en cumprimento da solicitude do Valedor e da legislación ao respecto, ten previsto requerir ao titular do establecemento para que cumpra coa normativa autonómica vixente en materia de protección contra a contaminación acústica de Galicia, así como a relativa aos horarios de apertura e funcionamento, lembrándolle especialmente que non poderá funcionar coa presenza de persoas nas portas nin con estas abertas. En caso de incumprimento deste requirimento, a lei prevé a incoación dun expediente administrativo sancionador. Tamén se instará a policía que semanalmente eleve un informe concretando por días o horario de peche do establecemento e adoptando as medidas procedentes para evitar a acumulación de persoas nas portas do establecemento, mentres esta estea en funcionamento. Ademais, a Xunta de Goberno Local tamén estudará a proposta de contratación dunha empresa ou entidade homologada pola Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Infraestructuras para a realización de medicións acústicas no dito establecemento, que será acompañada do correspondente informe, no cal se concrete se o dito local cumpre a normativa vixente en materia de contaminación acústica de Galicia. En caso negativo, o informe formulará as medidas correctoras propostas, o seu custo e prazo de execución. Esta proposta foi xa adiantada con carácter previo ao seu tratamento pola Xunta de Goberno vía fax ao Valedor do Pobo o pasado día 6 de xullo. Operarios municipais sustituíron o transformador de bombeo do Liñares, danado pola tormenta eléctrica de onte. A tormenta eléctrica sufrida onte na Estrada causou, entre outros prexuicios, danos no transformador eléctrico da estación de bombeo da traída municipal de Agua, situada no río Liñares. A situación veu provocada, segundo a hipótese que se manexa, por unha subida repentina na tensión da liña do suministro eléctrico, o cal provocou unha sobrecarga no transformador. O problema foi detectado onte á tarde, sobre as 19:30, cando un operario municipal desplazouse ao punto afectado en previsión de posibles danos. Sen embargo, esta incidencia non puido ser solventada ata esta mesma mañá, posto que foi preciso sustituir o equipo danado por un provisional que será utilizado nos vindeiros días mentras non se repare o deteriorado. Segundo se explicou, agárdase que a estación de Liñares poida funcionar con normalidade e continúe abastecendo de agua a vila, sen ningún tipo de problema. Ademais, nestes momentos, hai suficiente caudal de auga desde o depósito de abastecemento de Penerada, co cal non se agardan restriccións nin problemas de suministro. Os técnicos municipais están a supervisar a situación para evitar prexuicios aos veciños. Esta fin de semana terá lugar o Diverdesa. O concelleiro de Deportes, Xoan Carlos Castro, falaba para o programa Vai e Ven desta canle. Vemos algúns extractos da entrevista. Bueno, pois mira, desde o Concello, desde a Asociación a Cambadela, pois consideramos que poñer de manifesto toda a oferta deportiva que hai na Estrada, que é moi amplia, pois era un momento de darlle unha oportunidade. Evidentemente a toda non vai ser posible nesta ocasión, pero sí, desde logo, a unha grande maioría, dado que o entorno que a praia fluvial pois é irrepetible, non? Temos tido, como temos falado en outras ocasións, nas festas da Estrada, pois participación deportiva de diversas índoles, promoción de, aparte de moitos clubs, pero o que é na zona do río, da praia fluvial, todo vai por diante xa, agradecer a colaboración da Sociedade Caza e Pesca Río Ulla, que tivo ben prestarnos estas instalacións para poder organizar, pois, como xe decía, unha concentración deportiva, dous días neste caso, día e medio, sábado máis o domingo, pola mañá, pois, de festa deportiva. Cada quen ali, pois, estruturado en horarios, como ven no programa que se presentou, pois, cada quen pode facer patente o seu deporte, non? Dicir, bueno, pois,
temos estes campeóns, vai haber unha megafonía onde se vai anunciar o comezo de todas as probas, pero bueno, iránse solapando no tempo, non? Cada cuarto de hora comenzará unha, pero bueno, a nosa idea é que funcionando así dunha maneira estruturada, ao largo de día e medio, malo sea que non saian moitas actividades deportivas. Hai algunhas que evidentemente non son da estrada, nos queríamos que da estrada tuveran o máis posible, pero teremos tamén loitas de outras comunidades, como a loita leonesa, a gallofa de Portugal e a loita canaria. É a primeira vez que se xuntan, desde logo, na estrada. Onte comentábamos na roda de prensa que a nivel de Estado tamén é das primeiras que se xuntan tan variadas loitas. E, bueno, xunto con elas, haberá badminton, haberá baile, haberá, bueno, moitas especialidades deportivas que se poden desenvolver neste entorno. Hai un servicio na praia de polvo, bueno, churrasco de variedade, esperamos que a xente se quede ali, siga a tarde, bueno, vai haber hinchables para os nenos, xogos tradicionais para os maiores, bueno, vai haber todo tipo de variedade que a persona que queira, como decía antes, achegarse a un entorno incomparable como é a praia fluvial, vai a poder facelo, e desde logo excusa para volver, pode tela evidentemente, non? O sea, para regresar para a estrada, digamos, pero para quedarse ali vai ter máis. Tenes máis actividades, así como, por exemplo, que poderíamos... Mira, hai despois, no apartado de xogos tradicionais, hai chave, hai estornelo, hai diversos xogos onde se pode tirar a corda, hai varias modalidades, incluso estaban fabricando ali uns tiros con tirapedras, a verdade que xa hai anos un tiro con un tirapedras, non, pero bueno, vai estar ali por se alguén quere, vai haber un monitor pendiente deso tamén, e despois, vai haber, como non, na estrada non pode faltar as rutas turísticas de BTT, tamén van a ter o seu momento de unha saída, teñen xa un recorrido xa planificado, con volta ao mesmo entorno. E, bueno, olvidábame da petanca, que vai haber petanca tamén, que é un deporte que, por exemplo, aquí nunha localidade de outro concello, pero próxima, como é a Bandeira, hai auténticos campións de petanca, entonces, parece que vai haber algo deso tamén. E, bueno, despois o tema de loitas, que son as que se van desenvolver sobre a tarima que se montou, que se pode ver espectacularmente todas as modalidades que hai. Bueno, recordámoslo onte tamén, pero decirlo aquí para que os ouvintes o sepan, ouvintes evidentes, evidentemente, que nos poidan ver, que vai haber unha recepción por parte do alcalde a 1 da tarde a todas estas persoas que veñen de fora da comunidade galega para que se sintan como na súa casa, non? Claro, van a roupa. Efectivamente, van a hacer un detalliño, van a hacer un detalliño con eles, van a hacer unha visita pola estrada, e que a mesma se irán a comer e seguiremos pola tarde. Por exemplo, non sei se a nivel galego, pero a nivel estradense, dende logo, creo que é a primeira vez que se acerca unha exhibición da gallofa, non? Sí, efectivamente, por iso te comentaba antes que a reunión de diferentes, xa non o número, senón o tan diferentes, a loita canaria, a gallofa portuguesa, a loita leonesa e a loita galega, faino único neste caso, a primeira vez. Entonces, tamén en Portugal tamén teñen esta modalidade moi recuperada e vamos poder disfrutar de unha demostración que nos vayan a facer. E, bueno, nos encantados de poder contar con esta participación do país veciño de Portugal. Depois, bueno, xa para ir rematando, algo tamén moi importante que terán aí os espectadores, estas actividades teñen algún tipo de custo? No, por suposto, no, ao contrario, nós o que queremos é que sea accesible a participación, desde logo a entrada gratuita, e o que achegarse a cada actividade só faltaría, vamos, unha das condicións que puxemos xa é que sea unha demostración todo o mundo entendeu, evidentemente, como non podía ser de outro xeito. Bueno, outra cousa é a comida e isto, evidentemente, efectivamente, conta de cada quen, pero que a mostra que se vai fazer ali ou as demostracións diversas, eso vai a ser, convén estar pendiente precisamente para ordenar, porque ao mellor eles non van estar todo o día, digamos, nin correndo e facendo funk, entonces están un pouco pendentes do programa porque aí é no momento que poden acceder a velo e a contactar a mellor que as persoas que se están interesadas. Entonces, despois do resto, sí, totalmente gratuito. O sea que, vamos, está aberto para todo o mundo, completamente gratuito. Facemos agora unha pausa para a publicidade. Tamén no programa Valle Ben destacanle
Falaba o párroco estradense José Antonio Ortigueira sobre a festa do San Cristóbal que se celebrará este domingo. Sí, normalmente o día de San Cristóbal é o sábado, día 10, pero como este ano coincide co Ano Santo, os transportistas parece que ese día teñen unha gran movida en Santiago coa peregrinación e decidiron facelo aquí na parroquia o domingo seguinte, o día 11. Ten as súas dificultades porque coincide co San Benito de Matalobos e de algún outro sitio, pero sobre todo de Matalobos. Entonces, pois habrá que compaxinar esas dúas, digamos, peculiaridades ou actividades religiosas. En relación con San Cristóbal, pois decir que aquí na parroquia había xa unha certa tradición. Outro día, pois, aparecía publicado como un grupo de persoas, automobilistas e taxistas, fai anos, pois, adquiriron a imaxe, que agora está no templo parroquial, e desde fai uns anos estaba isto un pouquiño parado, pero este ano decidironse un grupo de transportistas tamén poñer en marcha pois o que é esta procesión e esta celebración. De tal maneira que o domingo, ás 12:30, na parroquia da Estrada, pois teremos a celebración solene en honor de San Cristóbal, e logo, pois os coches se irán en procesión por toda a vila, recorrendo a calle principal, e aquí á altura da farola terá lugar a bendición dos coches. Teño que decir en relación con esta celebración que será o director do programa Ecos da Iglesia da COPE de Santiago o que presidirá a celebración, don Andrés Trinquete, e estará con él axudándolle de diácono don Orlando, que foi na súa época de seminarista, un seminarista venezolano, estuvo aquí axudando na parroquia da Estrada, colaborando con don Nicolás, colaborando comigo, pero que agora xa chegou a esa primeira ordenación que é de diácono e vai a vir tamén para colaborar na celebración. Supoño que serán eles os que metan no camión e irán armados de isopo para bendecir os coches, bendecir os camións e bendecir a todos os viaxeiros que por ali pasen. Sí, pois, bueno, é obvio que na tradición da Iglesia os santos sempre se foi vinculando unha protección, un amparo especial en relación con cousas moi determinadas que teñen que ver ou ben ca súa vida ou ben cas cousas que fixeron. De San Cristóbal sabemos, dinos un pouco a tradición, como cumplindo unha promesa, el que era un home moi corpulento, se tuviéramos que levar o santo que hai na iglesia ao lombo, sabríamoslo ben, porque pesa bastante, pois el que era un home moi corpulento, pois dedicábase a vadear nun río os peregrinos que pasaban por ese lugar, non? Collíos a hombros ou collíos a espalda e axudábos a cruzar, a vadear o río. Tal é a tradición que conta que chegou un neno e el tamén se ofreceu a vadealo, pero cando o puxo sobre os seus ombros pesaba aquel neno pesaba demais, non? Cando acabou de cruzar o río, pois o neno revelouselle como o noso Señor Jesucristo, que lle agradecía precisamente aquela tarea que estaba facendo de axudar na caridade desta maneira a cruzar aquel río. A realidade histórica dinos que morreu un mártir nunha das primeiras destas épocas de persecución na Iglesia ao longo do século III, e precisamente a Iglesia celebra como un mártir, non? Como un testigo da fe que dou testemunha da súa fe en Cristo precisamente coa entrega da súa vida. A tradición máis popular pois fixo o patrón dos viaxeiros, dos camiñantes, e avanzando no tempo e avanzando os medios de comunicación, pois de todo relacionado cos transportes, os vehículos, etc. Despois, bueno, comentábanos que ademais creo que teño entendido non de que vai haber moitísima participación no sentido de coches, motos, de todo tipo de transporte que vai haber. Pois digamos que a parte logística de vehículos e demais actividades leva pois este grupo de transportistas de BEA e de algúns outros sitios que se uniron este ano para leválo a cabo, non? Teño que decir que así como fai anos cando empezou pois a celebrarse o San Cristóbal, pois tuvo anos de sei que moita forza e moita presencia, xa levaba uns anos moi apagado. De feito, pois aínda que litúrxicamente o seguíamos celebrando, e sigue celebrando a novena todos os anos a comenzos de xullo, e sigue celebrando a festa solene da parroquia en torno a San Cristóbal, socialmente estaba moi mermado. De feito, non había prácticamente nada. Eu recordo cando cheguei a esta parroquia que incluso, pois, por exemplo, o defunto don Nicolás salía ali á plaza da iglesia co isopo de bendecir e o coche que pasaba el botaba fora do santo ou non fora do santo. El decía bendiciones de facer mal,
E entonces el repartía ali na plaza da iglesia, repartía bendicións para todos, non? Este ano, pois, animáronse a facelo, para min que teñen moitísimo mérito, porque no medio de todas estas circunstancias de crise, de dificultade que teñen as empresas, pois, bueno, facer unha celebración festiva, pois tamén está ben. Sei que, polo que comentan, que esperan máis de 500,000 de persoas, non? Unha gran cantidad de vehículos de todo tipo, e incluso tanto é así, como a resposta foi tan positiva, polo que chegaron a comentar, pois xa non só fan unha comida fraterna que van a celebrar no frontón alá abaixo, ao cal pois é que puxeron a disposición entradas para participar nesa comida, non sei se todavía siguen á venta, pero penso que por lo menos hasta o sábado pois terán marxen de que hasta o sábado pues, de adquirilas, non? Pero ao mesmo tempo, pues ahora sei que van a incluso enseñar novos vehículos, novos camións, van a facer concursos, van a facer pues 5.000 historias para celebrar ese día, non? Facemos agora un apunte deportivo, xa que ao igual que os dous últimos partidos da selección española, o deste domingo, a final do Mundial, será emitido polas pantallas municipais. Así mesmo na Praza da Constitución instalaránse máis de 300 cadeiras para as persoas que queiran presenciar ali. Vemos agora o tempo e os números da sorte. Durante a xornada do sábado, Galicia quedará baixo unha feble influencia anticiclónica, polo que os ceos quedarán pouco anubrados ou despexados en xeral, agás no litoral, onde teremos brétemas costeiras e nubes baixas. Pola tarde, poderá medrar nubes de evolución nas comarcas montañosas do interior. As temperaturas mínimas descenderán lixeiramente, mentres que as máximas permanecerán sen cambios ou en lixeiro ascenso. Os ventos soprarán do norte frouxos en xeral. Durante a xornada do domingo, Galicia perderá a influencia das altas presións e unha fronte moi desfeita comezará a chegarse nas derradeiras horas da tarde. Deste xeito, teremos que agardar intervalos anubrados no litoral por mor das brétemas costeiras e ceos poucos anubrados ou con nubes de tipo alto no resto do país. As temperaturas mínimas permanecerán sen cambios, mentres que as máximas descenderán lixeiramente. Os ventos soprarán do noroeste, frouxos en xeral. A combinación gañadora do sorteo de onte xoves de La Primitiva é a formada polos seguintes números: 1, 7, 16, 22, 31, 36, complementario 28, reintegro 6. O número premiado do sorteo da once de onte xoves é o 92.993. 92993. Antes de poñer punto final, recordamos as novas máis destacadas do día en titulares. E este é o marco propicio para dar hoxe a apertura e o inicio, a presentación do que vai a ser a Escola Municipal de Arte de Novo Circo, de Clown. Como dicíamos, esta escola comezará en setembro. O Concello da Estrada estudará na Xunta de Goberno Local a comunicación do Valedor do Pobo con data de 24 de xuño, enmarcada na queixa dun veciño da Estrada e sobre a caso de cita un informe urxente á Administración Municipal. En concreto, a queixa refírese a un establecemento público de ocio nocturno situado na rúa Serafín Pazo. Bueno, pois mira, desde o Concello, desde a Asociación A Cambadela, pois consideramos que poñer de manifesto toda a oferta deportiva que hai na Estrada, que é moi amplia, pois é o momento de darlle unha oportunidade. Evidentemente a toda non vai ser posible nesta ocasión, pero sí, desde logo, a unha grande maioría. Sí, normalmente o día de San Cristóbal é o sábado, día 10, pero como este ano coincide co Ano Santo, os transportistas parece que ese día teñen unha gran movida en Santiago coa peregrinación, e decidiron facelo aquí na parroquia o domingo seguinte, o día 11. Taquito caticotaron, dindora tirota. Taquito caticotaron, dindora tirota. Taquito
Con pequenos xestos, con amabilidade e simpatía, podemos mellorar o noso. O turismo é progreso para Galicia. Presume de Galicia. Se en cada momento importante da túa vida necesitas saber que non estás só, que hai alguén pensando en ti, na túa familia, no teu traballo, nas túas ilusións, no teu futuro. O que necesitas é estar seguro. En Seguros San Martín preocupámonos por garantir a túa seguridade. Para sobrevivir. Seguros San Martín, a confianza nun seguro. Esto foi todo por hoxe. Recordarles que esta fin de semana se celebra o Rock and Clown, así como o Diverdesa e a procesión do San Cristóbal. Saúdos e que pasen unha boa fin de semana.